Bueno, pues continuamos en Más de un Ourense. Decíamos tema de actualidade municipal. Neste caso visitamos o Concello de Paderne de Allariz. Ali vamos a falar, ali non, aquí, porque se nos visita no estudio, con Antonio Esteve Blanco, que é o concelleiro socialista do Concello de Paderne de Allariz. Antonio, moi boas tardes. Moi boas tardes. Achégate un pelín máis ao micro, que así te escoitamos con máis potencia. Bueno, gracias por estar aquí e por traer tamén asuntos do medio rural, que xa digo que a veces parece que non importan, pero importan moito. Unha parte da nosa poboación está no entorno rural, e Paderne de Allariz, que tampouco é un concello que está lá no Quinto Pimiento, senón que está relativamente perto da capital. Casi podemos decir que é residencia, non, de algúns ourensáns. Gustaríanos que fora máis residencia de máis ourensáns, porque efectivamente é o que ti dices, estamos pegadiños ao polígono industrial, pegadiños á capital, o sea que eu pensome que temos un potencial de crecemento moi importante que temos que entre todos tratar de desarrollar. Por eso ímos a falar da situación do Concello, de como está indo o traballo tanto dentro da oposición como a óptica que ten a oposición do que está facendo o grupo de goberno. Falamos inicialmente, Antonio, de algunhas carencias. Eu, polo que vin, por exemplo, hai moito interés en poñer en marcha, porque é necesaria, non, unha residencia de maiores, pero que pasa? Non se dan xestionados terreos? Que acontece? Bueno, pois é algo que desde a oposición pois nos chama a atención. En primeiro lugar, pois o que tú dices, temos unha población envellecida que o que máis necesitas é ter un punto onde tú podas levar os abuelos, xa sea porque tú non podes atendelos ou manter un centro de día onde tú podas deixalos, pero aínda que ese era un proxecto estratégico casi desde a liña do goberno, pois agora encontrámonos que están dando voltas aos terrenos, que non consiguen terrenos, por unha parte dicen que non os consiguen, que os que consiguen son caros, agora dicen que van a sacar un panfleto para recoller un pliego de condicións, e é algo, pois é un pouco inentendible desde a oposición, cando levamos 2 anos falando deso, aínda a estas alturas que volvamos a sacar un pliego, cando parece ser que xa tiñan 12 ofertas de terreno. E pois desde a nosa parte, desde o punto de vista da oposición, pois non o vemos, non? Pero non só como oposición, sino como veciño, porque ao final pasan os anos e non temos nin expectativas de empezar a construir. Estamos no ecuador do mandato. Estamos na mitad do mandato, efectivamente. O sea que non vamos a ter, ao paso que vamos, non vamos a ter nin o terreno nos 2 anos que quedan. Que lle piden ao alcalde neste sentido? É que, a ver, por parte nosa hemos pedido xa en varias ocasións que nos den unha copia das propostas, non nos las fan chegar. O único que nos dice é que as propostas que ten que son caras, e tamén é algo inentendible, porque a veces a diferencia entre o caro e o barato é a necesidade de telo ou non telo. Porque se tú pides o que están falando de que queren un terreno de uns 6.000 metros e tes unha oferta, pois o mellor a 10 euros, estamos falando de 60.000 euros, que tampouco é un gasto inasumible cando a mellor igual ese precio ainda é negociable. E non entendo por que non tratan de negociar ou tratan de... Bueno, e aí terían que entrar en xogo outras administracións tamén, claro. Correcto. Porque cando falamos de temas sociais, pois está tamén a Xunta de Galicia, a propia Deputación, non? Efectivamente. Co cual tampouco notan vostedes que haxa de momento apoio ou respaldo por parte de ambas administracións para poder resolver este tema? Non, o sea, por nosa parte non temos claro que é o que está pasando aí. Falta de información. Exactamente. ¿No? Bueno, falando desto, que tamén é de competencias varias, pero a competencia está centralizada tamén na Xunta, a sanidade. Hai un tema que é un conflicto, eu creo que cotidiano, xa non en Paderne de Allariz, senón no medio rural en xeral, que é o problema de atención médica, non? En concreto aí, que dificultades están tendo? Mira, aí hai un par de anos tiñamos un médico de cabeceira que levaba anos e jubilouse. Desde o momento que se jubilou, pois pasamos unha larga temporada que pois cada 15 días cambiaba o noso médico. Tuvemos casos de algún médico pedir unha analítica e cando viña o seguinte pedía outra porque non sabía por que había pedido. E agora, desde hai uns medio ano ou así, pois temos, en teoría, un médico que cubre a plaza definitivamente. Pero encontrámonos que
en moitas ocasións o médico non está. Utilízano, para min que o están utilizando como comodín, encontraste o mellor que un día ven e pásache 2 horas de consulta, logo bota 2 días que non ven, e nós isto tamén instamos o Concello a que, oye, que faga unha reclamación á Xunta, non? Eles, por unha parte, dicen que o servicio que está atendido, claro, está atendido se tú vas ao PAC de Macedo ou ao PAC de Ourense, pero non está atendido no Concello, e non todo o mundo ten posibilidade de desplazarse, como eles indican. No último pleno volvemos a falar do tema e dixeron que, bueno, que sí, que habían feito unha protesta á Xunta, pero de maneira telefónica. É un pouco... O sea, esa se protesta telemática ou burocráticamente, non? Sí, sí, non telefónicamente solo. Sí, sí. Que entendo que vostedes o que lle piden é que den un paso máis, non? Exactamente. Un paso máis. Pero todo o que nos estamos pedindo non é que, digamos, nós somos a oposición e vamos en contra do goberno, non. Estamos pedindo cousas que son de sentido común para a población de Paderne. O que tú decías nun principio, somos un concello que estamos pegadiños a Ourense, donde deberíamos de ser casi un concello dormitorio, donde estás a 2 minutos do polígono e a 15 minutos de Ourense en algún punto. Pois aproveita eso cun plan urbanístico, trata de facer cousas de que o Concello crezca e nós vemos que legislatura e ano tras ano non hai ese crecemento no Concello. O sea que se lle pido que faga un balance da xestión municipal cando menos destes 2 anos, me dá que non vai a ser con boa nota, non? Non, pero non é que sea algo subjetivo, sea algo que se pode ver. Tú ves ayuntamientos como pode ser o do Pereiro, que xa ten un crecimiento desmesurado, pero nós estamos en tan boa posición. Ves San Cibrao, que de acordo, que ten unha posición, pero tamén está pegado. A Taboadela está crecendo máis que estamos crecendo nós. E estamos todos aí no mesmo entorno, con presupuestos similares, e non... Este ano, por poñer un exemplo, este ano, hasta este ano prácticamente, pois o IBI que se pagaba en Paderne, pois era baixo. Fixeron reconvertiron partes de urbanas de rústicas a urbanas, co cual empeza a recaudar diñeiro por os IBIs. Este ano, pois é un dos maiores presupuestos que temos. Pois prácticamente este ano non se van a realizar obras. Entendo que as quererán deixar por 2 últimos anos da legislatura, porque senón é inentendible ese tipo de actuación. Estou vendo aquí que precisamente esta semana a conselleira de Vivenda e Planificación de Infraestructuras da Xunta, María Martínez Allegue, tivo unha reunión co alcalde, con Manuel Pérez, para darlle respaldo á Xunta en infraestructuras especialmente, pero tamén en demandas que redunden, digamos, na calidad de vida dos cidadáns, na competitividade económica e tamén naquelo que significa fixar poboación no rural. Correcto. Non sei se a vostede informaron desa reunión. En todo caso, un pouco sendo reiterativos, se lle tocara a vostede reunirse que lle pediría? Con alguén da Xunta? Mira, a información que teño desto que me estás contando é a que me terminas de dar tú, a cual te agradezco. Eso é a través dunha nota de prensa na que sabemos que o alcalde estivo ali, sí. Vale, entonces, que lle pediría eu? Pois, témolo falado varias veces nos plenos. A Xunta está dicindo por activa e por pasiva que vai crear vivienda, que vai crear viviendas de protección, que vai crear viviendas sociales. Pois eu que quero é eso, precisamente, que no noso Consello se creen viviendas xa que den oportunidade a que a xente as poda crear. Eu teño en moitas ocasións de xente de falar, oye, pois, tiña idea de facer unha casa ou de arreglar unha casa en Paderne, pero chego ao Concello e non tuven a suficiente axuda e tal, e ao final, pois, fun a comprar o Pereiro. A min, eu cada vez que oigo eso, a min doime. Eu estou de alcalde, a min ven un señor decirme que quere fazer unha casa ou algo ali, eu non o levanto dali da silla hasta que me firmo un papel, lle dei unha axuda e lle deixa casi a chave da casa, para que deña para o noso Concello. Vou dicir unha cousa, Antonio, na Deputación de Ourense, cando menos o novo presidente que está cumplindo 2 anos de mandato, chegou a ter un apoio do Partido Socialista precisamente para invertir nos concellos. Entón, neste sentido, eso se está notando en Paderne de Allariz a resposta da Deputación ou aínda queda moito que bregar?
por parte da Diputación, o que responde a Paderne de Allariz, pois queda moito que bregar. Eu non estou vendo a chegar máis que as axudas. Sí que se conseguiu, a través de o voceiro que temos na Diputación, o Álvaro Vila, que se fixera un reparto equitativo dos presupuestos da Diputación, co cual, al menos os ayuntamentos saben que parte lle vai chegar. Pero, bueno, aínda así, hai unha parte que a Diputación sigue asignando daquela maneira, e nós dos de aquela maneira non o chega casi nada, ou nada. Bueno, pois hai moito traballo ainda por facer, e non sei, sino que queda mandato, bueno, hai medidas concretas, fora das que xa expuso aquí vostede, algunhas medidas concretas que estén no caixón e que vostedes esperan sacar como Partido Socialista en forma de moción ou de planteamento. Teñen, imagino, do programa electoral hai moitas cousas, non? Algo do que non faláramos, que vostede considere de interés para rescatar e comentar aquí que escoiten aos veciños e as veciñas. Mira, eu pretendemos desde o noso grupo, a partir de setiembre, empezar a ter reunións nas asociacións cos veciños para ver que demandas son as que precisamente teñen os veciños, para de aí sacar mocións ou sacar preguntas para poder levar ao Concello, para que eso pois se poda levar a cabo. Porque eu pensome que nas asociacións son os que están máis pegados aos veciños, é onde poden vir as demandas e as necesidades que debe de cubrir o Concello, porque ao final o veciño non entende deses planes estratégicos a largo plazo. O veciño entende de que teña o camiño limpo, que teña a bombilla na farola e 4 cousas máis, que é o que realmente o veciño quere. E que soluciones pronto, que non teñas que esperar. Exactamente. Bueno, pois Antonio Estévez Blanco, concelleiro socialista no Concello de Paderne de Allariz. Moitas gracias por estar aquí e expresar tamén, bueno, opinións e tamén necesidades que ten este Concello. Bueno, moitas gracias por darme a oportunidade e nada máis, nós seguiremos aquí traballando e levando iniciativas. Moi ben. Vale. 1:23. No seguinte turno será xa para Luis Seara do BNG no Concello de Ourense.